Y aquí estamos grupos políticos que seguramente, claro, somos de países con problemas diferentes, con realidades diferentes, incluso que podemos ter plantexamentos diferentes no social, no económico, en fin, en moitas cousas, pero que nos une, que temos un nexo en común. Defendemos a soberanía das nosas nacións, aspiramos á soberanía nacional, ¿no? Hai moita xente, moita xente que nos rodea, que aplaudirá a Evo Morales porque exerce a soberanía en Bolivia, aplaudirá a Chávez porque o fai en Venezuela, aplaudirá incluso a Escocia porque exerce o dereito a autodeterminación, e sin embargo dirá que a soberanía de Galiza pode esperar. Que ese non é o debate. Bueno, pois a soberanía é necesaria para Bolivia, é necesaria para Escocia, para Quebec, para Cataluña, para Córcega, e aínda máis, se queredes, para Galiza, non? Aínda máis, se cabe. A independencia vai facer todas estas cousas, pero non é un fin en si mesma. O referendo non é o fin, nin as eleccións, senón que son o principio, o comezo dun país mellor, de poder dar por primeira vez en máis de 300 anos a posibilidade de escoller a Escocia, darlle a voz a Escocia como entidade, que unha voz que non tivo ata este momento. Isto é algo que vemos na Unión Europea como representantes dentro do Reino Unido, pois non temos capacidade nin voz para representar os nosos intereses en circunstancias que moitas veces nos levou, pois, por exemplo, o fracaso da política común de pesca. Neste momento tampouco temos voz nalgúnas xuntanzas como aquelas que se organizaron recentemente entre os xefes de goberno sobre os desafíos desa política pesqueira. E por suposto queremos ter esa escolla, ter esa voz como país para ser parte da situación natural dos países que son independentes. A nosa crenza nunha constitución escrita tamén é unha parte fundamental da nosa maneira de enfocar o proceso que vai levar a independencia, porque queremos que exista unha constitución que represente, que encarne os nosos valores, que vai ser o principio para darlle a xente o dereito a escoller o seu futuro, para ter a posibilidade de contar cunha voz tamén nos asuntos internacionais. Para chegar aí necesitaremos unha campaña comunitaria moi ampla, iso que temos previsto, e tamén teremos que contar cunha campaña positiva, porque queremos que a nosa visión sexa contrastada tamén con esa negatividade que percibimos daquelas partes que queren que a xente vote que non, que queren aterrar ao pobo escocés para dicir que van ir a deriva, van a entrar nun período, nun lugar descoñecido, mentras que non sabemos que cando un dos nosos compañeros foi elixido a Westminster, o que dicía era que o que queremos é unirnos ao mundo e non separarnos do mundo. Polo tanto, a cuestión fulcral do referendo vai ser: debería ser Escocia un país escocés, independente? E a resposta sería sí. E espero que o pobo escocés diga tamén isto sen dubidar, porque sería moi útil na evolución e na transición que vai seguir. Levamos loitando esta batalla de salvar a lingua galesa moito tempo, dende o final dos anos 50, principios dos anos 60. Tiñamos unha sociedade gales parlante que necesitaba acción directa e leis para proteger a lingua. Tivemos éxito nisto, conseguimos aprobar unha lei para a lingua galesa, e hai 10 anos conseguimos os resultados do censo que por primeira vez amosaban un aumento no número de falantes de galés, sobre todo xente nova, xente moza, grazas ao sistema escolar. Pero hai uns meses hai un novo censo que amosou unha baixada novamente. Polo tanto, podemos ver que a crise non quedou atrás. Para o meu partido, a lingua
A lingua galesa é fundamental, é central a todas as campañas que facemos, porque a lingua baixa nas comunidades galés parlante porque a economía obriga a xente moza a trasladarse, a emigrar. A lingua corsa está amenazada, está en perigo de extinción. Hai algunhas linguas que están tamén neste mesmo nivel, pero o que sí que está claro que unha lingua non pode sobrevivir se non se ensina, se non se desenvolve na sociedade, nos medios de comunicación, para chegar ao nivel de acción, ao nivel político suficiente no noso alrededor. É a única condición para isto é que os nacionalistas cheguen ao poder nesa comunidade. A situación do Éuscaro, hai, polo que eu sei, hai 30 anos era pois unha situación moi negativa, e despois de 30 anos de ter partidos nacionalistas no poder, podemos ver que a esperanza do Éuscaro neste momento pois é moito mellor, e dentro da Asamblea Francesa a situación pois mellorou. Presentamos aquela famosa carta no Parlamento Europeo sobre aquelas declaracións daquel señor chamado Vidal Quadras, que é o vicepresidente do Parlamento Europeo, que fai que as linguas catalana e vasca non sexan oficiais, porque a nosa sí é oficial, porque a falamos. Pois ese señor dixo que no caso de que Cataluña fora independente, que enviaría o exército. Nos presentamos unhas preguntas parlamentares, unha carta dirixida á comisaria Vivian Reding, que non era máis que unha carta, que era unha cuestión de pura democracia, de defender esa cuestión, e os medios de comunicación españois, que nunca chaman para nada, chamaron por ese motivo. Vostedes, como BNG, asinaron esta carta. ¿Están de acordo? Sí, asinamos esta carta con nome de Esquerra. ¿Están de acordo? Claro. Non vamos a asinar algo que non estemos de acordo. Non somos meros actores simplemente para transmitir unha cousa. Eu creo que o actor ou actriz ten que interpretar tamén unha cousa ben. E entón foi curioso, porque nos chamaron dun famoso medio en público do noso país para decir se queríamos unha entrevista a primeira hora da mañá, no horario de maior audiencia, sobre esta cuestión. E dixemos sobre os fondos estruturais, sobre a política pesqueira común, sobre a política agraria común, sobre a defensa da nosa lingua, sobre algunha cuestión galega. Non, era sobre a carta catalana. Aí o deixo, porque é un dos exemplos que tamén pode estar tendo neste momento o Partido Nacionalista Escocés, e que nos vivimos desgraciadamente cada día, non? Nese ocultamento da realidade. Eu non sei os anos que nos levará, pero nos leve o que nos leve, nos sentimos este país, estamos orgullosos deste país, de ser o que somos, de que ser galegos e galegas, e aspiramos, soñamos a conquistar un país no que vivir e traballar con dignidade. E digan o que digan, fagan o que fagan, esa esperanza non nos la han matar, porque estaremos aquí. Nada máis, moitas gracias.